A Xunta Local da Asociación Española contra o Cancro de Ribeira ultima os preparativos para a súa gran cita anual. A Cea Gala, que se celebra o 16 de marzo no Salón de Eventos Chicolino, agarda reunir a 500 persoas que aportarán o seu grande area na investigación contra o cancro. Como é habitual, a gala servirá para recoñecer o labor de persoas e colectivos do tecido asociativo da comarca. Desta volta, os homenaxeados serán Manolo Mirás, voluntario de Cáritas, o colectivo Mimarte con Tania Fuego á cabeza e o oncólogo Miguel Fernández de Samamed. Haberá tamén un recoñecemento especial para o colectivo de enfermeiras do Barbanza. A Manolo Mirás, como voluntario pola súa implicación con Ribeira e a súa veciñanza, sendo un pionero na posta en marcha de Cáritas parroquial de Ribeira hai máis de 40 anos ata hoxe. O segundo recoñecemento vai a ser para o colectivo Mimarte, baixo a dirección de Tania Fuego, pola súa implicación e solidaridade amosada tanto coa nosa xunta local como con diferentes institucións comarcais que teñen persoas maiores e dependentes ao seu cargo. O terceiro premio vai a ser para Miguel Fernández de Samamé. É un médico oncólogo que seu pai é daqui de Ribeira, da familia da farmacia de Samamé. As entradas poderánse adquirir a partir de mañá no Centro Sociocomunitario da Asociación, de luns a venres en horario de mañá e tamén os martes e os mércores pola tarde. O custo é de 50 €, que ademais da cea inclúe a entrada no sorteo de máis dun cento de agasallos que se realizará 2 días antes do evento. O Concello de Ribeira colabora na organización coa Asociación Española contra o Cancro, a que quixo agradecer non só este evento, senón as moitas actividades que realizan ao longo do ano, prestando apoio e todo tipo de servizos a pacientes e familiares. Agradecer también a la Junta Local de Ribeira en su lucha contra el cáncer y, sobre todo, también en el apoyo que estáis prestando a los amigos, a las familias de cada afectado. Pero el dinamismo de esta asociación va mucho más allá y no lo vengo yo a decir, sino que se ve en el trabajo desarrollado por la asociación a lo largo del año.